Deixou de chover e o tempo é propicio para agora sí todos aqueles que aprazaron a vendima por mor da chuvia retomala e comezar a traballar na uva porque, segundo as previsións, a deste ano vai ser histórica tanto en calidade como en cantidade. Pedro Rielo, moi bons días. Aí en Valdeorras supoño que comezaron ben cedo, non si? Bos días, pois si, comenzaron xa ben cedo, xa levan pois aproximadamente unha semana. Temos que decir que estamos nun lugar privilexiado, nunha adega pois que está na porta, nunha das portas naturais de entrada a Galicia, en pleno Valdeorras. É unha adega moi antiga, nada menos que do século XVIII. Foi recuperada con produtos da zona, lousa, pedra, madeira, e ademais conservouse o antigo do século XVIII. Aquí debaixo desta terra pois está a cova, e a cava tamén onde se mantiña o viño, onde se fermentaba o viño, e máis arriba pois estaba a chemenea, que realmente funcionaba como un respiradoiro para todo ese líquido amarelo, ese ouro, porque isto era un antigo castro. Aquí moi ben sellado ouro. O que están facendo aquí nesta vendima pois é buscando o ouro líquido que é o godello. Levan, como dicía, unha semana traballando, recollendo uvas. Vamos falar con algún deles moi brevemente, porque un rapaz que é un arquitecto metido a vendimador, non? É o que toca nestes tempos. Bueno, como está sendo o traballo? Con moita calor, os últimos días está a facer calor, mas ben, moita uva, ben, todo ben. Boa uva, non? Si, boa uva, sempre de calidade aquí na zoa. Moi ben, pois nada, unos momentiños, Tati, pois iremos a outro proceso da elaboración do viño que xa están facendo. Dicimos que é un viño de calidade porque aquí nesta hectárea só recollen 8.000 kilos de uva, o sea que unha uva moi seleccionada, moi escollida, buscando, eso sí, sempre a calidade do godello, como dicimos, ese especie de ouro líquido daqui das terras montañosas de Valdeorras. Ai, Pedro, é que tanto nos gusta, pero efectivamente hai moito traballo antes de obter ese ouro líquido que é o godello. Volvemos a siña contigo, moitísimas grazas. A adega Coroa está incluída na denominación de orixe Valdeorras, a segunda máis antiga de Galicia, e recoñecida dende o ano 1945, e ademais a variedade godello figura entre as primeiras variedades citadas nos documentos históricos. A día de hoxe está do máis elaborada, pero antes teñen que traballar arreo. Pedro Rielo, hola de novo. E digo eu que ti tamén lles poderás botar unha man, non si? Poderemos botar de nada, cando terminemos, cando rematemos esta conexión, a botar unha man, porque aquí traballa todo o mundo, desde o propietario da bodega, pois tamén a encargada do departamento comercial, pois todo o mundo. Temos que dicir, dicía antes, que estamos nun lugar privilexiado, porque era a orixe desta adega do século XVIII. En realidade era un castro, e depois viñeron os romanos e convertírono nun poboado minero, porque moi cerca, moi preto, había unhas minas de ouro. Tamén está aí Montefurado, que xa sabemos a cantidade de ouro que viñan os romanos a buscala. Pero agora, despois de escoller esa uva de godello, moi seleccionada, porque escolleronse 8.000 kilos por cada hectárea para ter unha escolla seleccionada do futuro viño que sairá polo mes de abril do ano que ven. Pois estamos aquí nesta máquina onde se volve a facer unha nova selección. Realmente non hai moito que seleccionar porque é de bastante calidade. Estamos con Marta Sertaje, que é a directora comercial, non? Pero que está aquí tamén mansa ahora. Bos días, Marta. Hola, buenos días. Nada, ¿Qué estamos facendo aquí? Pues estamos procesando la uva que se coge en viña y seleccionando, aunque bueno, como veis, tampoco hace falta mucha selección porque ya anteriormente en viña también se hace una selección previa, pero bueno, pues vai subindo, ¿no? Va subiendo por la cinta de selección, va entrando en la prensa y de la prensa ya baja directamente a los depósitos. Bueno, xa sería o mosto xa, ¿no? Exacto, ya va bajando el mosto directamente a los depósitos. Exacto. Bueno, vemos aquí que son os paliños, que decíame antes que se palilladora, que va echando todo lo que es el raspón y que se empregan incluso para reciclar, para axudar despois a fermentación das terras, non? Bueno, despois xa pasaría pois a parte da baixa bodega, non? Al depósito, sí. Ya entra al depósito y ahí ya empieza todo el proceso de elaboración. Bueno, dentro de unos días empieza la fermentación y todo el proceso que lleva el vino. Moi ben, moitas grazas. O que estamos vendo, pois, hoxe son, digamos, as dúas primeiras partes. A recollida da uva, o que está axudando moito, pois, o bo tempo que temos para ver estas grandes cantidades de uva que están recollendo, deixando nesta máquina de selección. Tamén están limpando os palés. E temos aquí unha mesiña preparada, pois, con algún viño da colleita do ano pasado para ver o que estamos co propietario desta adega, que é Roberto Fernández. Moi bons días. Buenos días, mucho gusto, ¿qué tal? Moi ben, temos aquí xa o viño. Bueno, como un godello a Coroa, un godello de calidade, non? Bueno, como definiría este viño?
Pois este viño, primero comentar que es de la única bodega a nivel mundial que tiene la producción controlada, solo en la variedad Godello. Posiblemente este año haya ya más bodegas que elaboren producción controlada de Godello. Canta de producción, ¿no?, el que fan vostedes? Aproximadamente unas 60-70.000 botellas. Bueno, como sería un pouco a descripción do sabor? O sabor un pouco a mazá tamén, a produtos, non? Pues sí, es una variedad muy semi-aromática, pero lo que tiene fuerte del Godello es la estructura, la boca, la untuosidad, la grasa. Es un vino muy equilibrado, redondo, y bueno, pues esas son las características máis importantes. Serviron un pouquiño, a ver o aspecto que ten, non? Que é importante tamén o aspecto saborealo, xa é outra cousa, aí o vemos como bota esta colleita do ano pasado. Colleita do ano pasado, 2010, porque a esta colleita que estamos facendo ahora mismo saldrá ao mercado a partir de abril dos 2011. Comentábame antes que o proceso que era lento, que querían que fora lento para que todo fora natural, non? Pois sí, a ventaxa de cuando tú elaboras con tempo, familiarmente, en recunchos pequenos, en bodegas pequenas, é precisamente que facemos moi ben. sin prisa. Pois nos agora sí que temos un poquinho de presa. Moitísimas grazas a Roberto por explicarnos pois como se elabora este viño. Pois nada, Artati, como dicíamos, agora intentar axudar un poquinho. Facemos o noso traballo e intentamos axudar, se nos deixa Roberto botar unha man e seguir aprendendo. Pareceme ben, Pedro. Primeiro axudar e logo probar o viño e xa nos contarás cal é a túa definición propia dese viño, dese Godello. Moitísimas grazas, Pedro.